Bos días. Bueno, eu son Roberto Domínguez Gómez, como dixo Rafa, esta é Laura Calaza Díaz. Somos personal de xestión e organización do Grupo GRID e CMB. A nosa charla titúlase Investigación con R nun ámbito universitario interdisciplinar. Imos dar unha visión simple dende o GRID. Primeiramente, que é o GRID, que é o que facemos? Bueno, pois o GRID é un grupo interdisciplinar de estatística, computación de medicina e bioloxía. A investigadora principal é Carmen Cadarso Suárez. Bueno, as nosas bases, traballamos desde o CIMUS, máis desde a Facultade de Medicina, que é da Universidade de Santiago de Compostela. A principal actividade, bueno, do grupo é a investigación biomédica. Actualmente o que require, bueno, é con unha colaboración con equipos multidisciplinares, bueno, que abarquen especialistas en diferentes campos, como poden ser estatísticos, farmacéuticos, físicos, bueno, como podedes observar aquí na figura, biólogos, dentistas, etcétera, etcétera, etcétera. É o máis importante, bueno, o que xoga un papel importante é o bioestatístico. Bueno, hoxe en día bueno, o grupo que trata de compaxinar son, bueno, as áreas de estatística, biomedicina e computación. Bueno, froito da colaboración entre estatísticos e biomédicos, o que se observou nos últimos anos é que, bueno, a computación, bueno, que é unha ferramenta fundamental para conseguir, bueno, avances importantes en novos avances. Pois, bueno, que é unha boa aplicación de bioestatística, bueno, pois o que require son profesionais que teñan, bueno, unha sólida formación en matemáticas, unha capacidade de desenvolver novos métodos estatísticos, bueno, que teñan coñecementos básicos de un área da biomedicina, como pode ser a epidemioloxía, os ensaios clínicos, etcétera que teñan unha competencia na creación de software, bueno, se é no software R, pois mellor. Os obxectivos do grupo, bueno, pódense resumir en estes tres puntos. Primeiramente, a investigación metodolóxica en estatística, bueno, aplicada, por suposto, a campos biomédicos. Despois, o desenvolvemento de software libre, que sea eficiente e de fácil uso para investigadores noutras áreas. E bueno, se pode ser R, pois mellor. Por fin, a transferencia de coñecimento. Bueno, actualmente que se están, bueno, as actuales liñas de investigación do grupo pódense resumir en tres áreas. Primeiro temos os Generalized Additive Models, máis ben conocido como os modelos GAM. Despois estamos traballando nas curvas ROC para diagnose e prognose. Bueno, outro campo tamén importante é a análise de supervivencia. Bueno, empezamos, bueno, resumindo un pouco as áreas de traballo dentro dos modelos GAM, pois podemos, bueno, nombrar aquí os modelos GAM incluindo interaccións, a inferencia con bootstrap, as medidas flexibles de efectos para marcadores continuos, os modelos STAR, bueno, para a implementación destas técnicas fóronse desenvolvendo paquetes de software en R. Uns exemplos, bueno, en este caso sería o np.org mgcv ou Boosting. Bueno, na liña de análisis do curva ROC podemos destacar, bueno, análisis de regresión ROC, a selección óptima de puntos de corte, tamén foron desenvoltos algúns paquetes en R, como, bueno, por exemplo, ROC Regression, Optimal Cut Points. Finalmente, bueno, na última área de investigación sería análisis de supervivencia. Bueno, liñas de, bueno, os estudos de modelos flexibles, de regresión Cox, ou curvas de smooth hazard, modelos multiestado, curvas ROC dependentes do tempo, bueno, pa nombrar un exemplo. Tamén, igualmente, aquí tamén paquetes de software, o Smooth HR, TDC.msm e o PM Select. Bueno, ahora Laura vai vos falar da importancia de R para o noso grupo. Bueno, eu vou intentar dar unha visión moi global das diferentes situacións que nos atopamos no grupo e porque creemos que é necesario o desenvolvemento de software, neste caso libre. Unha primeira situación sería, bueno, un estadístico descubre unha técnica en concreto, para a súa aplicación require dunhos datos, entonces acúdese ao médico ou ao biólogo, pero unha vez que posees estes datos necesitas de software para aplicalo. Outra posible situación sería que o médico acudira ao noso grupo en concreto, tras buscar a técnica estadística requeriríamos de software obviamente tamén para implementalo. De aquí que un dos principales obxectivos do noso grupo sexa o desenvolvemento de software libre. Así, en colaboración co Sergas, creouse o programa EPIDAT, que é un programa dirixido a epidemiólogos e outros profesionais da saúde para o maneixo de datos. Tamén participou na elaboración do sistema operativo EpiLinux, que, como ben dixo Teresa, é unha distribución completa de Linux que abarca desde ferramentas ofimáticas hasta software de internet, como software para a realización de estudos de bioestatística, análise de datos e epidemioloxía, entre eles inclúe R. Pero o grupo centra a súa principal actividade na creación de paquetes dito software, como poden ser, por dar un listado, aínda que algúns xa os mencionou o meu compañeiro Roberto nas liñas de investigación do grupo, poden ser o PMI Calc, o P3 Stat MSM, o TP MSM, o GenSurv, o Smooth HR, o Roc Regression, o NP Roc Regression, o Optimal Cut Points, o Cat Predict. Toda esta información podédela atopar tamén na páxina do grupo, que é www.grid.ecm.com. Tamén destacar que outro dos obxectivos é a transferencia, en particular con R. Así, nas materias que se imparten de grado, tanto en matemáticas como en medicina, as prácticas realízanse en parte utilizando este software. Destacar tamén que nos estudos de posgrado, máster e doutorado é casi imprescindible un maneixo deste. Ademais, impártense cursos de formación, cursos donde R xoga un papel fundamental, tanto en cursos de fundamentos de bioestatística hasta cursos especializados. Tamén se imparten desde o grupo cursos propios do software. Ademais, destacar tamén a participación en pílulas formativas no itinerario de investigación e innovación biosanitaria, que é un proxecto de innovación formativa para posibilitar a transferencia de coñecemento no entorno de investigación sanitaria. Ademais, dende o grupo tamén se ofrece consultoría, servicios de consultoría e asesoramento estatístico, dende análises simples de datos hasta estudos máis específicos, onde é fundamental un bo maneixo do propio software R. Sí, bueno. Bueno, vou explicar un pouco que bueno, a partir do grupo GRID fóronse creando distintas estructuras. Bueno, unha delas é a Biostatnet, que é unha rede interdisciplinar de bioestatística. Pois temos a spin-off académica, o Biostatec, o último proxecto do Centro Interdisciplinar e Internacional de Bioestatística, o ICEBUS. Bueno, vou contar un pouco a visión desde o Biostatnet. Bueno, Biostatnet é unha rede, como dixo, unha rede interdisciplinar e nacional de bioestatística. Está composta por unos 190 membros, distribuídos en 8 nodos, como podes observar, nodo Galicia, País Vasco, nodos Cataluña, Biosea, Madrid, Castilla-La Mancha, Valencia e Granada, o sea que, bueno, está ben repartido por España. Despois, bueno, podemos dicir que os membros pertencen a 25 universidades e 23 institucións biomédicas españolas, e tamén hai participación de membros de 20 universidades estranxeiras. Bueno, temos unha páxina web pa se queredes máis información. Pois deste BiostatNet, froito da colaboración entre membros de distintos nodos, fóronse desenvoltas distintas actividades, en xeral, bueno, relacionadas á bioestatística, pero moitas tamén en relación ao software R. Como exemplo podemos dar as xornadas de usuarios de R, bueno, xornadas nacionais, onde o BiostatNet tuvo unha participación nos últimos anos. Despois temos outras actividades como podo destacar a primeira Summer School que tuvo lugar este ano. Aí, bueno, déronse cursos de formación en R. No apartado de creación de software tamén aparecen aí uns paquetes como poden ser o PMI Calc, que foron tamén desenvoltos a través de BiostatNet, en colaboración entre membros, o BW Survival. Van aparecendo máis cursos, paquetes, por exemplo, podemos destacar tamén cursos online de introducción a R, por exemplo, máis paquetes, cursos específicos, cursos de técnicas estatísticas específicos, por exemplo, Survival Analysis using R, ou xestión de datos, programación de grafos con R, bueno, podedes observar que, bueno, desde BiostatNet que hai unha cantidad de actividades que teñan relación con R. Bueno, ahora vai Laura a falar un pouco de spin-off. Vale. A spin-off académica é unha spin-off que xorde ante as dificultades que presentaba o grupo para dar resposta á forte demanda de bioestadística que había por parte dos investigadores. Foi creada en marzo de 2012, os principais promotores foron Carme Cadarso e algúns membros do grupo GRIT. Bueno, aquí tedes a páxina web. As actividades principais de dita empresa é a consultoría e o asesoramento bioestatístico, a formación en diversas ferramentas e metodoloxías estatísticas e a investigación, obviamente, en colaboración co GRIT. Dende esta empresa sempre se apostou por R, sendo o software máis utilizado por eles para resolver os traballos propostos polos seus clientes. Por decir, ten a súa sede no edificio Emprendia, no Campus Vida na USC. E un pouco por rematar, decir que dende o noso grupo creemos que o futuro é aprender, mellorar e compartir entre todos e con R. Gracias. Algunha pregunta? Gracias. Mira, quería preguntar, esos paquetes que desarrollades vos, en que lenguaje de programación utilizades? Ou veñen Os paquetes son propios de R. Os paquetes, sí. Veñen feitos. Sí, están implementados en R bueno, pódese ver nos links estes, xa está posto en CRAN. Como en? Bueno. Aquí. O sea que, por exemplo, se ti queres facer unha aplicación concreta para un estudio que sea, non o podes programar ti? Un lenguaje... Sí, dende o grupo ofrécese esa posibilidad de crear paquetes específicos para diversos estudos. En concreto, noso é o aplicado. E que lenguaje utilizades para...? R, en R. Ah, propio R. Propio R, sí, sí. Claro, sí. eu pensei que utilizades outro tipo de lenguaje, Non, como C, non sei, Python, non sei. Vale, gracias. Nada. Un poco para, bueno, pues para unificar criterios por las preguntas que están surgiendo, comentaros, creo que lo sabemos prácticamente todos, pero bueno, es mejor ir y empezar por la base. Como sabéis, R es un software libre, con todo lo que ello implica. Aparte de ser gratuito, es abierto, se puede desarrollar código, se puede modificar el código que ya está hecho, porque bueno, está licenciado de una manera determinada. Y entonces, bueno, tú puedes realizar o crear tus propios paquetes, como hace este grupo de investigación. Y esos paquetes, por ejemplo el PMI-Calc o el P3 State, son paquetes que han realizado ellos y luego los han publicado pues para que la gente los pueda utilizar. ¿Cómo publicar este tipo de paquetes? Por cierto, el taller de la tarde va sobre creación de paquetes, ya que estamos aquí haciendo propaganda. ¿Cómo publicar estos paquetes? Bueno, pues lo típico, yo tengo mi web y los pongo allí, o yo se los doy a mis amigos y que los usen, pero R, la comunidad de R, tiene unos repositorios oficiales en los cuales es muy cómodo publicar los paquetes porque bueno, ya sabe la gente a dónde ir a ver si existen o no existen. Hay varios repositorios oficiales. Digamos que el genérico es CRAN, que es lo que estabas comentando tú, que dentro de la web de R, que es r-project.org, hay un espacio dedicado al CRAN, y el CRAN es eso, es un repositorio de paquetes, ¿vale? Entonces podéis acceder al CRAN antes de poneros a ver, oye, tengo que hacer un paquete que me calcule una regresión logística de no sé qué, o quiero usar un método aditivo, mixto. Bueno, pues antes de ponerme a programarlo, voy al CRAN a ver si existe, y si existe lo puedo descargar y utilizar. Hay otro tipo de repositorios un poquito más específicos, como puede ser Bioconductor, que CRAN es más genérico, Bioconductor es más especializado en temas de genómica, ¿vale? Pero bueno, y hay otros repositorios, pero lo que quería comentar, que viene un poco en base a tu pregunta, es que sí que existe recopilación de software para R hecho por la gente a disposición de los demás, y que CRAN es el repositorio por donde yo empezaría a buscar ese tipo de software. O sea, si necesitáis algo que calcule cualquier cosa, antes de programarlo, lo buscaría, ¿vale? CRAN es muy específico con cómo publicar los paquetes. ¿Y eso qué significa? Que no vale con poner el código allí y tú ya te lo pruebas y ves lo que hace. Hay que documentarlo de una manera concreta, es decir, un paquete tendrá funciones y esas funciones tienen que estar documentadas y explicada qué hace cada función. Entonces, si tenéis, por ejemplo, yo qué sé, pues ganas de ver qué es lo que hace el PMI Calc, lo buscáis en el CRAN y en el CRAN, aparte del código fuente, tendrá sus PDFs de documentación. ¿Vale? Creo que es importante que todos los que desarrolléis código, lo pongáis a disposición de los demás, siempre que sea posible, y uno de las vías es CRAN. Otra ponente antes comentó algo de RForge. RForge es una forja, es otro repositorio, pero es una especie de repositorio intermedio. En RForge podéis crear el proyecto, empezar a trabajar con el proyecto, ¿vale? Versiones alfas, incluso no funcionantes, o sea, lo ponéis allí, editáis vuestro código, creáis un entorno donde poder trabajar varios miembros de un mismo grupo, y después, incluso desde el propio RForge, se puede pasar automáticamente a CRAN, ¿vale? Hay una serie de facilidades, entre comillas, para que la gente ponga a disposición de los demás el código que realiza. Yo os animo a utilizarlo porque ahora mismo en CRAN debe haber unos 5.000 o 6.000 paquetes y bueno, hace 4 años eran 1.200. Entonces, cuantos más paquetes haya y más código esté a nuestra disposición, pues más fácil será reutilizarlo y hacer feedback, ¿vale? Bueno, era un poco por comentar el tema este, que creo que es una parte importantísima, no solo utilizar un software que es gratuito. Gracias, nada más. Espera, usa el micro y acércalo, que me acabas de repetir por atrás. Nada, si hay algún sistema de validación de las librerías y los paquetes que la gente sube a CRAN. Claro, porque es un problema, por ejemplo, yo subo un paquete y digo, esto es para hacer un análisis genómico que funciona de tal manera y quizás no lo esté haciendo correctamente. Esto del micro tiene sentido, ¿eh? Es que se está retransmitiendo la jornada al aula CEMIT de Celanova, que hay ahora mismo, estaba viéndolo en el monitor, hay 5 personas allí. Si no usamos el micro, no oyen. Podemos gritar mucho, pero hasta Celanova aún hay. A ver, la respuesta es un poco ambigua. ¿Puedes publicar cualquier cosa en el CRAN? No. No puedes coger un trozo de código y mandarlo y punto. O sea, por ahí no van los tiros. Pero tampoco es una revisión exhaustiva de qué es lo que hace tu código. O sea, el código que se manda a CRAN, ya veréis luego cuando Manolo Febrero por la tarde hable de la creación de paquetes, tiene que llevar una estructura determinada en cuanto a la programación y en cuanto a la documentación del paquete. O sea, tenéis que explicar qué es lo que hace el paquete, cada función que se usa. Entonces, a ese nivel hay un grupo en CRAN que revisan el trabajo. Pero el trabajo importante de revisión es el feedback que os hacen luego los usuarios. Porque, claro, puede haber ciertos casos que no hayáis tenido en cuenta y que son muy difíciles de detectar. Por ejemplo, suelen darse casos de que yo pongo en CRAN un paquete que hace unos cálculos determinados y a mí me funciona muy bien y lo documento, está todo perfecto, pero al cabo de unos meses me llega un usuario pues, de Australia diciendo, oye, mira, que yo resulta que utilizo valores con una precisión de 9 decimales y me da un error. O sea, ese tipo de, digamos, de hilar fino lo hacen los propios usuarios. El rollo grueso, bueno, este paquete sirve para CRAN, lo hace el comité editorial, por llamar de alguna forma, de CRAN. Es decir, cumple los requisitos mínimos de CRAN, está documentado, tiene el código, eso lo verifican. Luego lo compilan para varias plataformas, o sea, hasta ahí ellos llegan. Y luego, bueno, pues el resto se va haciendo un poco sobre la marcha. No es una maravilla, pero es bastante mejor de lo que había antes, porque antes, oye, tú ponías tu código, te creabas tu propia revista, y decías, acabo de hacer un paquete chulísimo, voy a crear una revista que dé soporte a mi paquete, y lo sueltas al mundo, y resulta que aquello luego, pues oye, hace las cosas como las hace. No sé si te contesté. Sí, no. El rigor estadístico. Vamos a ver. Yo lo que me refiero es que tú puedes hacer crear un paquete y que a lo mejor los análisis estadísticos que está haciendo no están del todo bien. Entonces, la única manera de saberlo es precisamente luego que otra gente lo utilice o lo revise y que diga, bueno, pues este cálculo que estás haciendo aquí no está bien o deberías hacerlo de otra manera. Sí, bueno, eso... Sí. El micrófono, sí, perdón. Es un poco incómodo. Sí, a ver, los referees externos son los propios usuarios, ¿vale? Casi todos los paquetes de CRAN están soportados por alguna publicación, es decir, PMICalc, yo pongo el ejemplo de PMICalc porque es el primero que está ahí, no tengo nada que ver con él, no estoy como autor, ¿no? No. PMICalc es un paquete que está en CRAN, es un paquete que tiene sus referencias publicadas y, bueno, los referees obviamente los sacas de ahí. Pero de verdad que el feedback importante es luego el de los usuarios. Yo creo que hoy en día atreverse a publicar en CRAN un método incorrecto es un poco arriesgado. O sea, si detrás tienes una publicación y un grupo de trabajo, es difícil que eso pase. Pero podría pasar, ¿eh? Pero bueno, es infrecuente. Mira, quería comentarte una cosa al respecto. Como dice, hay muchas publicaciones que respaldan el trabajo científico, aún así pueden haber errores. Yo, por ejemplo, en el paquete he tenido algunos pequeños errores y los usuarios nos han dicho, oye, esto no hace realmente lo que dices. Y en un punto intermedio ahí se puede subir viñetas y en ese sentido hay la revista Journal Statistical Software, número 1 de factor de impacto, que muchos autores como nosotros envías tu trabajo, el paquete y tu documentación, ellos lo reproducen, no solo que eso funcione bien y que tenga rigor científico y nuevas innovaciones. Entonces, ese es un camino que si ves a cualquier paquete acompañado de un JSS, de una publicación, sabes que tienes un rigor, una revisión tanto por los miembros de CRAN como por la comunidad científica. Alguna cosa más? Aún tenemos ahí unos minutos. Os paquetes para os paquetes podem ser em R e outras linguagens ou tem que ser só em R? Os paquetes estatísticos. Não sei se pode ser. Por exemplo, eu sei que eu já fiz alguns em C e Java, mas para colocar lá tem que ser apenas em R ou pode ser também em C ou Java? Os paquetes fundamentalmente se desenvolven en R, pero se poden utilizar outras linguaxes como Fortran, Java, C. Hai que ter un cuidado con unha cousa. Por exemplo, no mundo da matemática somos moi dados a utilizar Fortran e utilizar librerías de Fortran que non son libres. O que non podemos é publicar no CRAN código fonte que teña librerías privativas. Se eu uso unha función matemática de Fortran que está licenciada, non podo logo distribuíla no CRAN. Si podo facer o meu propio paquete e poñelo na miña web e alí que a xente o use. Pero hai que respetar as licenzas que ten o software. R se distribúe baixo unha licencia GNU GPL, entón todo o código que eu vou a incluir no meu paquete ten que ter como mínimo esa licenza. Para execución de Java, xa hai paquetes en R, como RJava ou JSON, creo que outro, que permiten directamente incluir esa librería e logo eu por o meu código e executalo. De feito, hai algúns entornos gráficos de usuario, porque aquí estamos a falar de como se usa R desde o punto de vista casi todo da investigación e da elaboración de paquetes, pero hai moito usuario que necesita contornos gráficos onde poder traballar como si fose un software SPSS ou Stata ou SAS. Hai algúns deses contornos de usuario que están implementados en Java. Creo que un deles é o Deducer, non? Deducer é un entorno que simula ventanas de diálogo moi parecidas ás que ten o SPSS, e primeiro necesita cargar unha librería Java para traballar.